Vamos a empezar as ponencias de Ponte dos Brozos. Ponte dos Brozos vai a presentar dúas ponencias. As TIC nos proxectos de educación infantil con María José García Pite e Carmen Nemiña. E a realidade virtual é, sei de francés, non sei como se dice isto, storytelling. Por favor, como se dice? Vale, gracias. A seguinte xeración con Begoña Codesal e Patricia Boedo. Daquela empezamos as TIC nos proxectos de educación infantil. Gracias, compañeiras. Ola, eu son Carmen Emiña e ela é María Sola, é María. Bueno, somos dúas mestras do CEI Ponte dos Brozos, do sexto nivel de educación infantil. O que vimos a presentarvos hoxe, pois vimos a contarvos cousas do que facemos na clase día a día. É dicir, son cousas que nos van a aportar ideas para poder facer nosas propias actividades ou sacar ideas para aquela cousa que nos gusta, ir tirando por aí ou usala para algo. Esta exposición tamén podería titularse, xa que non leva a parte moi teórica, na nosa clase as TIC úsanse así. Vale, a presencia das novas tecnoloxías o que nos aportou sobre todo foi diversidade e riqueza de recursos que ningún outro medio que eu coñeza nos podía proporcionar. A parte de toda a información que suministran as TIC, favorecer a interacción cos alumnos, eu creo que o máis importante é que as TIC nos axudan a facer o mesmo de sempre, pero de outra maneira. Dunha maneira máis motivadora e dunha maneira que incluso nos mesmos a veces nos, entre comillas, maravillamos como podemos chegar a transmitir certa información ou elaborar certa información co que facemos na clase. Todo o material TIC que empregamos nas nosas aulas non se emprega de maneira illada, é dicir, unhas cousas lévanos ás outras. E o que traemos aquí simplemente é unha pequena mostra de actividades que fixemos ao longo do curso, ven dentro dos proxectos que elaboramos na aula, ven dentro de propostas que hubo no centro, como, por exemplo, os retos da biblioteca ou o Día do Libro. E agora xa vos vai mostrando María. A ver, como vos explico Carmen, simplemente imos mostrar unha serie de actividades que fixemos, se me escoitas, ainda por riba estou afónica, que se escoitan que se fixeron na clase nas nosas aulas este curso, vale? Entón, vou vos ir mostrando distintos recursos e o resultado. Mira, o primeiro que mostramos aquí, o EDI e os iPads, a ver, por que vos mostramos esta foto? Bueno, esta foto foi sacada o día que, bueno, a semana que participamos na hora do código. Entón, como integramos estes recursos para facer as nosas actividades? A hora do código é moi complicada para os nenos pequenos. Como fixemos? Conectando o iPad á pizarra. Pois queríamos empezar mostrando esta foto porque deste xeito facemos casi todas as actividades grupais que vos vou a mostrar. É dicir, para montar un vídeo co croma, para montar unha foto, non poden estar os 25 ou os 24 nenos encima dun iPad ou encima de dous. Entón, moitas actividades as facemos en asamblea conectando o noso iPad á pizarra e poñéndonos de acordo en que fondo lle poñemos as nosas fotos, en que letra, e que imos contar, todas estas cousas. Entón, bueno, aquí vedes como facíamos para conectar a hora do código. E vos vou empezar presentando o croma, vale? Este é o noso croma de infantil, de educación infantil, o que é unha parte dunha aula que ten cuberta toda unha parede e gran parte do chan con láminas de cor verde, de madeira, vale? Ten que ocupar bastante sitio para que non se escape ningún neno por aí pola esquina e non salga nun croma. E a idea é esta, colocar os nenos diante, co croma detrás, e despois detrás facemos aparecer todo o que queiramos, vale? Entón, unha das actividades que xurdiu este ano traballando, Nico, vais a salir aquí, mira pa aquí. Unha das actividades que fixemos este ano traballando o proxecto da prehistoria foi un pequeno resumo que foi para a casa das partes da prehistoria que carga, non?
que aparecen hombres y empezaron a escribir. La prehistoria tiene 3 partes: paleolítica, neolítica y edad de los metales. ¡El paleolítico! Vivían en huevos o cadenas. A veces hacían cabañas cerca de los ríos. Eran nómadas y tenían que viajar para cazar y recoger frutos. Vestían con pieles de los animales que cazaban. Usaban herramientas hechas de piedra con palos y huesos. Murieron el fuego para calentarse y cocinar. En las paredes de las cuevas pintaban animales y huellas de manos. Bueno, como vedes, o que fixemos foi primeiro nos tivemos que poñer de acordo, ahora non se me vai, nos tivemos que poñer de acordo do que queríamos contar, do que aprendimos durante todo o proxecto, fomos a gravar o croma, bueno, vedes que teñen disfraces, utensilios, tal, que isto fixemos, pedimos moita colaboración ás familias e nos fixeron, vamos, desde hachas, lanzas, hasta disfraces con peles de animais, se supón. Fixemos un pequeno resumo do que aprendimos durante todo o proxecto. É unha forma moi motivante para eles para traballar a creatividade. Por exemplo, que facemos unha actividade hawaiana, pois nos poñemos no croma, eles xa saben. Como queredes? Queremos estar surfeando? Pois surfeando. Buscades a foto e poñades o fondo. Ou no proxecto do espazo, como podemos tocar a lúa? Pois a única forma de tocar a lúa é indo ao croma. Vale? E tamén facemos outro tipo de actividades, como, por exemplo, traballar o Día da Muller, fixemos a nosa propia versión do conto Hai algo máis aburrido que ser unha princesa rosa, onde a nosa princesa podía ser todo o que ela quixera ser. Entón, fomos ao croma e fixemos a nosa propia versión, que vos poño un cachiño que me pasé. Traballamos ca realidade aumentada, que é un recurso que eles teñen moi claro, porque agora cada vez máis traballan ca realidade aumentada e teñen recursos de realidade aumentada na casa. Moitos nenos nos traen libros que podemos mirar co iPad e podemos ver algo, por exemplo, do espacio, dos dinosaurios. É un recurso moi motivante para eles, que para eles é unha cousa totalmente máxica, non? Empezamos con cousas moi sinxelas, con aplicacións que encontramos no iPad, por exemplo, o Quiver, que sempre nos colga debuxos según a época do ano ou as festas. Este, por exemplo, pintamos cando pasábamos de ano, 2018. E ides ver, o que quero, máis que nada que vexades, non é o recurso en sí, que é moi sinxelo, sino a motivación deles. E o que lles sorprende que o seu propio debuxo cree vida. A ver, como hacemos magia con tu dibujo, ¿vale? Ponemos el iPad. A ver, pon el iPad. Uy, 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 para atrás, para atrás, para atrás. Así, dale en la pantalla. Dale en la pantalla con el dedo. Dale con el dedo. Así. Ahora a ver qué pasa. ¿Qué le pasó a tu dibujo? Se puso como cohetes. ¿Se pusieron como cohetes? Sí. ¿Pero cómo es eso? Cuando le das así, mira. ¿Y en el de abajo? ¿Cómo está? No sé, aún no se puso. No se puso. A ver, dale con un dedo. A un cohete. Voy a darle. ¿Puedes retirarle? Ahí va. Bueno, pois con esta idea, con motivación que lle resulta coa realidade aumentada, fixemos, por exemplo, este ano, no segundo reto da biblioteca, unha actividade cas palabras compostas. Que fixemos? Fixemos un mural fora das nosas clases onde cada 2 días lles aparecía unha palabra composta. Lles aparecía unha imaxen que eles tiñan que ir co iPad e mirar que aparecía ali e despois a traballábamos, non? E fixemos un pequeno vídeo resumindo que vos poño un anaco para que vexades de que se trata. Nico. A ver, Hugo, vamos a ver. Ahora. Vale, como vedes, poñíamos unha imaxe e relacionábamos a palabra que estábamos traballando.
Candela, ¿qué son las palabras compuestas? Las palabras compuestas son cuando hay dos palabras y cuando las juntas suman una. Off from my home, we're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes. Bueno, bichedes un cachiño, esta é a idea. O fixemos co HP Reveal, que era o antigo Eurasma, e a idea era eso, que foran aparecendo no mural unha palabra nova cada 2 días. Podemos asegurar que cada 5 minutos iba un ao baño a mirar se aparecía unha palabra nova, co cual o que traballamos aquí é moitísima motivación. Vale? Unha cousa bastante ardua como é traballar as palabras compostas, pois se convirte en unha actividade moi divertida para os nenos. Outro recurso TIC que utilizamos moito é os códigos QR. Por que os códigos QR? Porque incluímos sempre códigos QR nos labooks de aula. Aquí traballamos o espacio, mandamos o labbook á casa e todos estes códigos QR que temos por aquí son as cancións, reportaxes da Estación Internacional, cancións que as familias xa saben como se usan perfectamente, e eles máis. Con calquer móvil ou calquera tablet que teñan na casa, poden velo. Nos non tiñamos ningún, porque entregamos todos os labooks e non tiñamos ningún en cartulina para ensinarvos, pero tiñábamos unha foto e vos imos mostrar. Bueno, Carmiña, dalle ti. A mí non me fai caso, de verdad. Vale. Como funciona incluso na pantalla do ordenador. Chris Hadfield here aboard the International Space Station. We keep busy on board the space station. Bueno, como vedes, o que pretendemos é que toda a información que temos, que traballamos durante o proxecto, pois as cancións que traballamos, as reportaxes ou información que temos en internet e que traballan a diario, plasmala en algún sitio. É moi fácil plasmala cos códigos QR nos traballos que levan para a casa. Como podemos facer unha película? Pois, por exemplo, co iMovie. Como facemos unha película entre 24? Pois, difícil. Pois, como vos enseñei antes, conectamos o iPad á pizarra e nos poñemos de acordo. Neste caso, que queríamos facer? Fixemos unha serie de actividades por o Día do Libro, traballamos a lenda de Jorge o Dragón, entón nos tivemos que poñer de acordo como queríamos que fora o formato de nosa película, utilizando o iMovie. Como estamos traballando un proxecto sobre a Edade Media, pois lle dimos un pouquiño de aire medieval, verdad? É que hai un aquí que nos está mirando e nos está evaluando moito. Entonces, ala, aquí mismo.
E que fan os nenos aquí? Diredes, vale, nós o que facemos é aportarlle o recurso. Lóxicamente, eles non poden montar o vídeo, pero sí podemos decidir que portada queremos, que letra queremos, que queremos poñer, que queremos explicar, facer un guión, as fotos, e poñernos nós como protagonistas, como se ve nos créditos do final. Facendo películas, nos quixemos meter en algo que aprendimos, vendo unha película dos Playmobiles, e desto me acordo moito de alguén que me enseñou a facer isto, e o quixeron facer os pequenos. Claro, a calidade xa vos aviso que é a que é, vale? Marchamos para o croma con 2 castelos que nos prestaron 2 familias e intentamos mover os muñequiños de forma, coa técnica do stop motion, de forma que creáramos a nosa propia película. Utilizando o croma, puxémoslle un fondo. Problemas, todos os do mundo. Os Playmobiles tiñan partes de arriba verdes, co cal salían transparentes, o reino se llevía a coroa, todo. Pero o resultado vos lo vou enseñar agora. Que tivemos que facer tamén entre todos? Buscar 4 nenos, 2 nenas e 2 nenos neste caso, 2 de cada clase, que nos gravaran o conto que escribimos entre todos. Tomar este tipo de decisións. Buscar o fondo, escribir a historia entre todos e a montamos co iMovie. E o resultado veu sendo este. Había una vez 2 reinos que siempre estaban peleando. Todos los días había guerra. Un caballero vino de un reino lejano para que hicieran las paces. El problema es que los 2 reinos no sabían compartir. Por fin se pudieron entender y hicieron las paces. Y fueron todos amigos para siempre. Colorín colorado, este cuento se ha acabado. Fallos, todos os do mundo. Estaban os Playmobiles transparentes, non fixeron moitos movimentos, co cal van moi estáticos. Resultado fantástico, estupendo. Estrea nas nosas clases aplaudindo e berrando que fixéramos unha película. Entonces, outra vez máis é a motivación que lles dá estes recursos aos nenos. Fan cousas que eles nin sequera poden pensar que fan. Socorro. Yo hoy voy a soñar con la flecha. No, va para atrás. Estou acostumada aos iPads. Como integramos a robótica e a programación nos proxectos da aula? Eles utilizan o Vivotes dos 3 anos. Primeiro libremente e despois traballando actividades no tapiz. Pero este ano demoslle unha volta. Primeiro fan unha ficha de maneira escrita, xa o teñen que pensar, e despois pasamos a facelo no tapiz. Por exemplo, o guerreiro, xa vedes que tuneamos os bivots, o guerreiro tiña que ir desde a súa esquina ata, non me acordo, o castelo que estaba aquí na esquina sorteando as armas. Tamén introducimos o cubeto, que é unha forma bastante distinta de programar e de traballar a robótica, que nos costou bastante traballar con estos comandos pequeniños. Primeiro tivemos que traballar libremente para saber como se usaban, pero con este tapiz que trai, nos veu estupendo, porque ademais ten un castelo, como estamos ca Idade Media, pois xa creamos aquí historias fantásticas. Entón, así, desta maneira, introducimos a robótica pois no proxecto que estamos a facer na aula. Non é unha cousa illada. Isto é todo. A ver, isto é todo e isto é moito. É dicir, todas estas pequenas cousiñas que se fixeron estas mostras, o que queríamos ensinarvos non era a utilizalas ou como se facía, sino que se poden facer moitas cousas con nenos de 5 anos. Isto que vos vou ensinar, para acabar, é un vídeo que fixemos no Nadal. E vos conto. Eles utilizan o Ricón das iPads todos os días por grupos, por pequenos equipos os iPads, e viron que eu metera unha aplicación nova. A aplicación era porque as mestras de 3 anos estaban facendo unha felicitación de Nadal.
E estaba eu tamén traballando con elas. E dixeron, e nós por que non podemos facer unha felicitación de Nadal? Bueno, pois poñémonos. E como facemos? Pois con vídeos. Vale. E onde vamos a gravar os vídeos? Pois polo cole onde haya adornos de Nadal. Vale, pois vamos. Todo isto na asamblea, facemos un guión. Isto é unha aplicación que se chama Vimo e que pon stickers ou pegatinas por fotos ou por vídeos e as anima. Montamos os distintos vídeos que sacamos pola escola, puxémolle os stickers que hubo que poñerse de acordo, eso é moi complicado en educación infantil, e o montamos no iMovie e o mandamos aos papás. Entón, para despedirnos, vos vou poñer un pouquiño do resultado e esperamos que vos aportáramos ideas e que vos axudáramos un pouquiño para ver outra forma de traballar coas TICs en educación infantil e, aínda que non vos podo desexar bo Nadal, porque xa non procede, aquí, sí. Muy bien, llegó el momento. Venga, empieza tú primero. Ok, primer intento. Atravesar paredes como un fantasma, viajar por todo el mundo sin salir de la cama, saltar en el tiempo, ser inmortal, que siempre gane Benji, que siempre gane Mark, gustarte sin miedo, darte el primer beso. Bueno, a coreografía non xa vai sendo outra cousa. Vale dentro de los sueños, poder volar, respirar bajo el agua, leerte la mente solo con la mirada, atravesar paredes como un fantasma, viajar por todo el mundo sin salir de la cama, saltar en el tiempo, ser inmortal, que siempre gane Benji, que siempre gane Mark, gustarte sin miedo, darte el primer beso, comprarme una guitarra, ser el nuevo John Lennon, pintar en mi mundo de colores nuevos. Hoy me voy contigo a escribirte un cuento, hecho sin palabras, hecho con tus sueños. Saber que estoy tan cerca de volver a tocar el cielo, verte reír y disfrutar, contigo brillo de nuevo. Una casita junto a la playa, mejor en el norte cerca de tu mirada, un coche nuevo, nuevas aventuras, que nuestra canción se escuche incluso en la luna. Un viaje de novios, un viaje de locos, mamá y papá que siempre estén con nosotros, estar rodeado de hermanos y amigos, que todos compartan sus sueños conmigo. Pintaré tu mundo de colores nuevos, hoy vendrás conmigo a escribirme un cuento, hecho sin palabras, hecho con tus sueños. Saber que estoy tan cerca de volver a tocar el cielo, verte reír y disfrutar, contigo brillo de nuevo. Una estrella, una canción, chimeneas de ilusión, el momento de sentirnos vivos, la alegría y el amor, sonrisas de terror. Una mesa vacía, tu paño mantequilla, las velas bailan con tu piel y los cubiertos deseándote. Hoy es el gran día, tenemos una cita, las copas esperándote, siéntate, la noche está servida. Saber que estoy tan cerca de volver a tocar Pois el aclaro cielo. isto. Tiña dúas nenas enfermas. Entonces lles pedín 2 vídeos cantando na casa. Despois xa os seus compañeros as tunearon. Pero por eso teño 2 nenas aí en pijama. Porque era a felicitación de Navidad para todos os papás. E isto non o vou comentar, xa o vou dixer. Tenemos una cita, las copas esperando.
moitas gracias pola atención. Bueno, nos vemos pronto e se necesitades algo ou queredes algunha aclaración, porque aquí xa vedes que o único que podemos facer é mostrar, pois xa sabedes onde estamos, vale?